Podo facer unha aclaración previa antes de entregar con todo o tempo, porque era para aclarar que non estaba a facer ninguna recriminación á Presidencia, simplemente a facer constar un feito insólito, que tanto a conselleira como por todo o Grupo Popular, na súa intervención, retrucaron unha emenda nosa que non foi defendida ainda. De acordo? Entón, concederon, sí, porque a emenda número 14.969 é unha emenda non de devolución que ainda non foi defendida, que además non vou defender eu. Por lo tanto, véxome na necesidade de contestar algo, a non ser que parezamos parvos, e a Presidencia tivo a xentileza, pero, por favor, non me computo o tempo para isto. No, pero xa un momento, non se preocupe. Vale, ben. É que así. Silencio, por favor. É que isto xa non sei se pensan que, ademais de teren a maioría, teñen eso que se chamaba na idade medieval dereito de pernada, pero, en fin. No, silencio, por favor, señor Beiras. Sí, é unha hipótese. Está perdendo o tempo, entón, por favor, silencio, ten a palabra o señor Beiras. Primeiro, a conselleira deturpou, como é habitual, a emenda nosa do ano pasado sobre os carburantes e que facemos mención este ano dicindo e decíamos ali que non era repercutible, polo tanto era a costa dos beneficios dos distribuidores. E ademais, por que negaron vostedes esa emenda, non a aceptaron? Precisamente por eso, e hoxe meten en cambio a que non aceptaron nosa, pero repercutible, e opoñémonos. Segundo, gasto social, incrementouse cada ano, dixo vostede. Explique entón por que fan pagar os medicamentos aos enfermos de longa duración e os graves. Por que fan pagar por os comedores escolares. Por que fan pagar por acudir aos tribunales de justicia. Para financiar o PP ou para financiar. Porque senón, xa me explicará. Píllase ante un mentirán que un coxo. E agora, a emenda nosa desta tarde, o endurecemento inicial dos objetivos de déficit para as comunidades autónomas imposto polo Goberno Central tra a flexibilización acadada para o objetivo de Reino de España por parte da Unión Europea supuxo un exercicio de deslealdade institucional que contradío o principio de lealdade establecido na Lei Orgánica 2002-2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera e que condicionou a elaboración e aprobación dos orzamentos de Galiza para 2013 baixo hipótese do cumprimento dun objetivo de déficit do 0,7% do PIB que supuxo someter as contas públicas do exercicio en curso a un ritmo de axuste excesivo e desproporcionado que na práctica viuse traducido nunha maior necesidade de recortes, etc, etc. A finais do mes de xullo, o Consello de Política Fiscal e Financiera decide aprobar a proposta de fixación dun novo objetivo para cada unha das comunidades autónomas do 2013, así como para o período 14-16, que traslade parte da flexibilización ás comunidades. De xeito excepcional para o 2013 establecen seus objetivos diferenciados para cada comunidade autónoma en relación co objetivo conxunto dun contexto do PIB, un máximo de 1,6% para a comunidade valenciana, que é a que máis defraudou ou a que máis se endebedou, e un mínimo de 1% para Extremadura e o objetivo do déficit para Galiza, que cumpriu, fíxese, 1,2% por debaixo da media e 4 décimas por debaixo de Valencia. Ben, o goberno da Xunta renunciou a calquer proposta dunha maior flexibilización do novo objetivo de déficit que permitixe un axuste menos agresivo e, sobre todo, que fose coherente e recoñecer os esforzos de consolidación xa realizados. Ao contrario, afondou nun vieiro de consolidación auto imposta máis severa que as marxas legais otorgadas polo Goberno do Estado da Unión Europea. E, en definitiva, están vostedes, levaron a Xunta a estar moi por riba do que establece a lei de consolidación financiera, por lo tanto, vostedes estuveron roubándolle cartos aos cidadáns de Galicia mediante unha autoimposición dunha austeridade ainda máis excesiva. Por eso nos decimos que eso hai que aproveitalo para endebedarse para o que hai que facer. Non hai ninguna contradición, estamos denunciando a barbaridade como ustedes plantean porque parece que son analfabetos en finanzas públicas. Funcionais, por lo menos. E agora vamos ao final. Precisamente con eso. Nos queríamos presentar unha emenda transgresora. E vou explicarlo. Sí, claro, transgresora da súa legalidade inxusta e a xustiza está por riba da lei. Mediante a previa realización dunha rigurosa auditoría que se practicase a denuncia dunha parte da débeda pública por ser ilegítima e se detraese en parte dos fondos asignados ao servicio da débeda para 2014 e se destinase a incrementar as dotacións de servicios básicos para o benestar dos cidadáns, como a sanidade, ensino, servicios sociais, aos elementos da cidadanía máis empobrecidos e dependentes e primordialmente a formación de capital social básico nesas áreas. Pero a lógica topa coa irracionalidade financiera e social do actual marco normativo.
A empezar por la contrarreformada Constitución que impide a viabilidad de una enmenda semellante, porque sabemos, e por eso non a fixemos, que aínda que nos orzamentos non se consignasen os fondos para o servicio unha débeda ilegítima ou se detraesen parte diles para aplicálos ás prioridades que deban ditos, a legalidade vixente que viola o espírito mesmo a letra orixinaria da Constitución e atenta contra os delitos humanos proclamados fundacionalmente pola ONU, da que sei que o Estado español forma parte, establece con tal rixidez a prioridade de pagar os bancos que os bullaran en operacións especulativas infames, que mesmo se eses fondos que o Estado lle regala, dicimos, non figurasen nos orzamentos ou detraísemos parte deles por ser injustos, estaría obligado a pagarlos de xeito que na execución dos orzamentos cumpriría operar o castigo da demouca financiera aos servicios destinados aos cidadáns que a nosa transgresora enmenda intentara impedir. Esa é a animalada que están a facer vostedes. E non si que somos conscientes das cuestións técnico-xurídicas, sabemos que non podemos presentar esa enmenda, pero denunciamos que están vostedes mentindo aos cidadáns exacerbando a austeridade máis do que lles exixe a Unión Europea e o Estado Español, autocastigándose porque non se castigan vostedes, castigan os cidadáns de abaixo, e mintindo sistemáticamente. É absolutamente indecente o que están facendo. E remato. Os orzamentos xerais de Galicia para 2014 supoñen afondar no vieiro da consolidación fiscal marcada polo Goberno Central, renunciando a posta en marcha de medidas que contribúan a suavización dos seus efectos nefastos na actual situación de grave recesión económica. O ritmo de reducción do déficit e da estabilización da débeda autonómica imposto pola actual senda de consolidación fiscal nunha contorna de grave recesión económica, xunto coa insuficiencia do sistema de financiamento autonómico, as fortes limitacións á autonomía financiera das comunidades autónomas, especialmente a Comunidade Autónoma de Galicia, que sei que é unha nacionalidade histórica de primeiro rango, pero que se autoimpón o propio Goberno da Xunta, contribuirán ao incremento do deterioro económico e social de Galiza, convertindo estes orzamentos nun instrumento inútil e mesmo negativo para a cidadanía e o servicio, unha vez máis, dos poderes financeiros. O Goberno da Xunta de Galicia presenta de novo os orzamentos da intervención. Vostedes están intervidos, non veñan con formalidades. A intervención política e económica do Reino Español pola Troika, aos servizos dos poderes financieros, por e para a garantía do rescate da banca. Para elo, primeiro, modificouse a Constitución nunha especie de reforma estrés pola porta de atrás, pactada polos dous grandes partidos para elevar o rango de garantía constitucional a prelación do pagamento aos acreedores financieros, bancas e inversores, especialmente a banca alemana, por enriba de calquer outro gasto público do Estado. Salarios, empregados públicos, pensións, prestacións por desemprego, sanidade, educación e servicios sociais. Unha vez consumada esta constitucionalización da garantía de pagamento do servicio da débeda pública aos poderes financieros, o Reino de España asina o denominado MOU, o Memorando de Entendimento, polo que a cambio dunha liña de crédito de 100.000 millóns de euros, un 10% do PIB, para financiar o rescate da banca, acepta unha intervención de facto por parte da Troika, destinada a garantir o destino deses cartos ao saneamento financiero, a pagar os bancos. Os perto de 50.000 millóns de euros utilizados por agora en rescatar a banca responsable da actual crise económica, política e social, computan no endebedamento do Estado, convirtese en débeda soberana, o que era débeda da banca. E teñe un efecto directo na capacidade financiera das comunidades autónomas para acudir á débeda pública, a través da limitación imposta polo propio Estado. Nese escenario da utilización dos recursos públicos, garantidos en última instancia cos impostos dos contribuintes, non ao servizo da cidadanía a través da prestación de servizos públicos, senón ao salvamento de bancos e máis institucións financeiras corruptas e que evaden impostos en paraísos fiscais, a ese sí que había que sacarles os cartos, o endebedamento asinado nestas condicións vólvese ilegítimo. E tendo en conta o exposto, só cabe o repudio desa débeda como recurso público financiado pola cidadanía, non ao seu servicio, senón ao servicio dos poderes financieros. Unha débeda, e remato, negociada a cambio da entrega da soberanía popular, entregada de balde, representada no Congreso dos Deputados e nos Parlamentos Autonómicos e convertidos en meros administradores garantes do pagamento dos capitais financieros. A brutal perda da autonomía financeira do Estado español fronte aos poderes económicos financieros e aos socios europeos transmítese nun xeito autoritario sobre o conxunto do aparello institucional do mesmo e, polo tanto, as comunidades autónomas e concretamente a de Galicia. E deste xeito, remato de verdad, os orzamentos para 2014, se non entenden nada, é o problema deles. O deste xeito, os orzamentos para 2014 continúan a ser o reflexo dun país intervido a todos os niveis.
e dun goberno convertido en mera cadea de transmisión dos dictados da Troika e do goberno do Estado ao servicio dos mercados financeiros. Esas contas reflicten os efectos do financiamento do rescate á banca en termos dunha moito menor capacidade de financiamento dos servicios esenciais, na menor capacidade de financiamento dos investimentos públicos en unha espiral contractiva imposta para garantir os fluxos de intereses e de amortizacións ao apontalamento dos recates bancarios. É un crimen social, unha deslealdade institucional e, sobre todo, unha traición flagrante á cidadanía, incluso a que os votou a vostedes. Por eso non creen vostedes tampouco eles. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias.